Ola a todos, Namasté, benvidos a nosa nova clase de yoga. Hoxe imos dedicar a sesión a un yoga energizante, pero tamén, cálmate, unha sesión de yoga para pola mañán, para cando nos despertemos, sí que nos vai aportar pois tanto calma como enerxía para afrontar o noso día. Así que se estamos preparados, empezamos. Bueno, pois imos empezar a nosa sesión de hoxe sentados. Collemos unha posición cómoda. Se isto non é cómodo, podemos sentar nunha silla, un cojín ou unha silla. Cruzamos as pernas e estamos no chan. Alargamos a espalda, relajamos as manos, buscamos un punto de contacto cos nosos dedos. Pechamos os ollos para conectar ca respiración. Imos traballar hoxe nunha respiración torácica. Entón, ao inhalar, enchemos os pulmóns de aire, a caja torácica expande, as costillas se expanden e o abdomen vai adentro, o ombligo vai hacia adentro. Cando exhalo, mantemos o ombligo aí e vaciamos completamente todo o aire dos nosos pulmóns. Inhalo profundo, expando pulmóns e costillas, ombligo dentro, manteño aí o ombligo e vacío. E sinto como se crea unha pequena contracción cando vacío os pulmóns. Inhalo, expando pulmóns, ombligo dentro, manteño aí o meu ombligo. Exhalo vacío. Inhalo, expando, costillas, pulmóns, barriga dentro. Exhalo, manteño aí a barriga vacío. Intento vaciar o máximo ata que non quede nada de aire. Inhalo profundo, expando pulmóns, dentro barriga, manteño aí a miña barriga vacía, ahora os pulmóns completamente. Unha vez máis, inhalo profundo, expando pulmóns, ombligo dentro, manteño aí a barriga e vacío. Sigo respirando. Intento manter esta respiración. Hoxe, durante a clase, intentamos manter o abdomen activado. E sentindo esta respiración nos nosos pulmóns, costillas. Visualizo a miña postura, busco que estou sentada nos isquións, a espalda está larga, o cuello largo, os ombros relajados, intento sentir os ombros encima da pelvis, a cabeza encima dos ombros. Deixo os brazos caer. Moi despacio movo a cabeza hacia un lado, calquera, e hacia outro. Mantemos os ollos pechados. Estiramos moi suave o cuello. E agora simplemente quedamos nun lado, baixo a barbilla, hacia o peito. Vou facendo como un semicírculo por diante, levando unha orella hacia un ombro e a outra hacia outro ombro. Vou despacio sentindo como se estira a parte de atrás do cuello, quizá esa parte alta da espalda,
desestiramento da zona cervical, espalda alta, e imos parando, elongando la espalda, imos levantando a cabeza, podemos ir abrindo os ollos, alargo os brazos, inhalando, palmas arriba, levo lixeiramente a mirada hacia arriba, hacia as miñas mans, exhalando baixo as mans polo centro do corpo, e aquí solto, alargo, abro, arriba as mans, mirada hacia arriba, exhalo baixo polo centro, solto, inhalo, collo aire desde abaixo, desde a terra, hasta arriba hasta o ceo, giro arriba, inhalo, exhalo baixo polo centro, unha máis, inhalo, alargo, e subo, exhalo, baixo, deixo os ombros hacia baixo, espalda largo, inhalo, traio os ollos hacia as orellas, exhalo pola boca, solto, 3 veces, inhalo, exhalo, solto, un máis, inhalo, exhalo, solto, vale, levantamos a nosa man dereita, o noso brazo dereito inhalando, exhalando, estiro hacia un lado, suave, empezamos suave, o corpo está máis rígido, o máis tenso polas mañáns, non forzo, solo que a respiración deixo que o corpo vai indo sen forzar, respiro, abro costillas, abro peito, relajo os ombros, veña, manteño o ombligo hacia atrás, hacia a espalda, respiro, subo inhalando, alargando o tronco, exhalo baixo, e cambio, inhalo, alargo, exhalo, estiro, outro lado, ombros relajados, pelvis no chan, cuello relajado, abro espacio entre as costillas, respiro, e subo alargando, inhalando, estiro as pernas hacia adiante, arriba os brazos, inhalo, exhalo, largo, e me estiro hacia adiante, non forzo, simplemente onde estou me quedo, non quero forzar nada, todavía. Sinto o peso da cabeza, sinto ese estiramento na espalda, veña, intento manter o ombligo hacia dentro ou a barriga hacia dentro, subo redondo. Entrelazamos as mans diante do peito e facemos cas nosas mans como este debuxo do infinito, hacia un lado e hacia o outro lado, cambio o sentido, e solto, salimos cos pés, tamén facemos círculos hacia fora, e cambio o sentido, e movilizo tobillos, dedos dos pés, moi ben, sacudimos un pouco as pernas, e nos poñemos en gato vaca. As mans están aquí debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis en a mesma distancia. Inhalando, levanto a pelvis, arqueo un pouco a espalda, abro o peito, miro hacia adiante. Exhalo, pelvis adiante, redondeo a espalda, se empujo cas miñas mans no chan, estiro os codos, contraio o abdomen e miro hacia o ombligo. Inhalando, levanto pelvis, abro o peito, miro adiante. Exhalo, pelvis adiante, estiro codos, empujo cas mans no chan, contraio o abdomen, miro o ombligo. Inhalo, arriba, abro o peito, arqueo. Exhalo, pelvis adiante, redondeo a espalda, contraio o abdomen. E unha máis, inhalo arriba, pelvis, miro adiante. Exhalo, redondeo, contraio o abdomen.
Vale, dende aquí vamos facer uns círculos ca pelvis. Simplemente un círculo completo hacia un lado. Estamos soltando toda a musculatura alrededor da pelvis, moi suave. Círculos hacia un lado, baixando un poquinho quizás hacia adiante e atrás. Pues uns 5 hacia un lado e 5 cambiando sentido hacia outro lado. Vale, inhalando, estiro un brazo arriba, abro o peito, miro hacia arriba. Exhalando, baixo, descansando o brazo, o ombro no chan, en un lado da cara ou da orella. Ya me quedo aí. Sinto ese estiramento todo da musculatura alrededor da escápula, do omoplato, parte alta da espalda. Respiro 3, 2, 1. Eso. Cambiamos de lado. Inhalo, abro outro brazo, abro o peito, miro arriba. Exhalo, baixo. Vou descansando este ombro e a miña cabeza no chan. Respiro aí. Deixo que se estire a musculatura da parte alta da espalda, o ombro. 2, 1. E subo arriba. Vale, balanceamos de diante hacia atrás. Sí, movendo un pouco, balanceando, movendo un pouco as rodillas. Vale. E nos quedamos aquí, mesma posición, a 4. Imos dar agora un paso adiante, ca nosa perna esquerda. Sí, imos a ir ca man, o pé, o sea, co pé a man esquerda. Sí? Vale. Agora xusto aquí poño as mans aos lados do meu pé esquerdo. Vamos a sacar xa os calcetines. Perdón. Fai frío en este espacio que costa un pouco, pero sen calcetines, intentamos sempre facelo sen calcetines. Vale, entón teño aquí a perna esquerda diante, verdad? Podo poñer as yemas dos dedos aos lados, balanceo de diante a atrás. Vale, cando vou adiante deixo que a pelvis se vai un pouco hacia o chan. E atrás estiro ben a miña perna de diante. Inhalo adiante, e abro aquí un pouquinho o peito, miro adiante. E agora vou atrás e intento despegar a planta do pé, ou despego a planta do pé. Sí? Inhalo, e adiante abro, e exhalo atrás. Inhalo, abro, e exhalo atrás. Inhalo, abro, miro adiante, abro o peito, e quedámonos aquí atrás. Si agora imos empujar ben os isquios ou as nalgas hacia atrás, sí, en dirección hacia o pé de atrás, hacia o talón, e longa espalda, abro o peito, miro adiante, si teño a planta do pé arriba, flexionado, o ombligo tamén hacia atrás, me quedo aí, 5 respiraciones, 4, 3, 2, 1, sinto un intenso estiramento na parte de atrás da perna, e relajo. Vale, cambiamos de lado. Un paso adiante con o noso pé dereito hacia a miña man dereita, hacia a nosa man dereita. Me balanceo aquí, de diante a atrás. Suave. Deixo que se vai estirando tranquilamente a miña musculatura das pernas, o fronte do pelvis. Agora imos un poquinho máis hacia atrás, despegamos a planta do pé de diante, alargo a espalda, abro o peito, miro adiante, e elevo os isquios hacia atrás, respiro aí, tiro un pouco, sobre todo agora, se o corpo está todavía adormecido, deixo aí, respiro, e empujo os meus isquios hacia atrás, elongo a espalda, intento levantar ben a planta do pé,
5, 4, 3, 2, vale, e imos atrás, quedámonos outra vez aquí nas nosas rodillas. Dende esta posición imos a ir camiñando cas nosas mans hacia adiante. Intento que a pelvis non se mova daqui, encima das rodillas, camiño despacio, buscando apoiar a miña frente no chan. Veña, manteño aí a pelvis, ombligo hacia dentro, barriga dentro, alargo ben os brazos. Se me molestan os ombros, pois non estiro tanto os brazos. Veña, me quedo aí, sinto este estiramento na espalda, nos ombros, respiro. Vale, e imos volvendo, camiño hacia atrás. Separamos as rodillas, os bordes da esterilla, xuntamos os dedos gordos dos pés e agora ímonos sentando, levando o cu ou a pelvis hacia os nosos talóns. Igual, se molestan as rodillas, non vou tan atrás. Veña, sigo estirando ben os brazos, descanso a frente aí. Sen que a pelvis se mova do sitio, vamos camiñar un pouquinho hacia o lado. Veña, largo aí, un pouco hacia esta diagonal. Me quedo, respiro. E vou camiñando hacia o outro lado. Alargo, alargo, alargo. E volvemos ao centro. Volvemos outra vez aquí a 4. E imos a dar un paso hacia adiante. Outra vez con o noso pé esquerdo, si nos espacio entre as mans. Vale? Agora intento ir ben adiante. Imos a profundizar un pouco aquí máis, estirar un pouquinho máis xa na pelvis. Por tanto, facemos o mesmo que fixemos no exercicio anterior, o que pasa agora con un pouquinho máis de abertura, verdad? E imos a intentar que a pelvis se vai hacia o chan o máximo posible. Sí? Tamén, sempre cuidado que a rodilla non se pase hacia adiante do tobillo. Vale, vou atrás e adiante. Deixo que a pelvis caia o máximo posible hacia o chan e vou unha máis, atrás levanto planta e adiante. Sí? Agora o peso non o teño xusto nas rodillas, intento que se vaya hacia encima, hacia o muslo. Si poño as mans no muslo de diante, da perna neste caso esquerda. E se estou ben aquí, intento estirar os brazos, alargando, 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 e abrir o peito, levando a mirada hacia arriba. Se é moito para mí, me manteño aquí no frente, ou traigo a rodilla de atrás, a dereita un poquinho máis cerca. Veña, me quedo aquí 3 respiracións. 2, 1, e baixo. Cambiamos de lado. Dou un paso adiante con o pé dereito, nese espacio entre as mans. E xa vou indo un poquinho ca rodilla esquerda, neste caso un poquinho hacia atrás, abrindo un pouco máis, balanceo un pouco atrás, despego planta, un par de veces aquí, me levo un poquinho máis, deixo a pelvis caer hacia o chan, manteño o abdomen sempre agarrado, poño as mans no muslo, unha perna dereita. Se estou ben aquí, estiro os brazos ben estirados, dedos das mans tamén, abro o peito, levo a mirada hacia arriba, respiro. Moi ben, vou baixando, me quedo outra vez a 4, separo os bordes, o sea, as rodillas os bordes de esterilla, xunto dedos gordos dos pés, para Balasana, posición do neno. E volvo, quedamos aquí a 4, dedos dos pés no chan,
Separo ben os dedos das mans, activo as llamas dos dedos, sí? Veña, sinto o meu peso ben distribuído, sí? En todos os dedos das mans, incluído as llamas. Veña, balanceo de diante atrás un pouco, levando o cocio aos talóns, e agora si cos dedos así busco ese estiramento nas plantas dos pés, un pouquiño. Nos quedamos hacia atrás co cocio aos talóns, brazos ben estirados, empujo o chan cas mans. Xa teño o ombligo hacia dentro, hacia a espalda, sí? Vou despegando a pelvis dirixindo hacia o teito, sí? Quedo aquí todavía que rodillas dobladas, empujo cas miñas mans no chan, intentando levar o peito, o abdomen, hacia os muslos. A pelvis dirijo hacia arriba, hacia o teito. Os ombros lonxe das orellas e relajados. Tamén creo espacio entre os ombros. Veña. Dende aquí intento ir con talón ao chan o máximo posible e co outro. Veña. Cada un de pode intento estirar ben aquí a parte de atrás das pernas, mantendo tamén xa este estiramento na espalda. Veña, respiro con cada movimento. Descanso, baixo as rodillas, separo as rodillas hacia os lados, xunto os dedos gordos dos pés, me estiro hacia atrás, entrelazamos aquí as mans na espalda, e empujo atrás e arriba, me quedo aí, abro ben o peito, sinto ese estiramento na parte diante, peito, ombros, respiro, 3, 2, 1, e solto, relajo os brazos, deixo que caen cas palmas das mans hacia arriba, me quedo aquí uns segundos, e xa traio as mans aquí debaixo dos ombros, e me volvo outra vez a esta posición a 4, veña, activo o abdomen, manteño o abdomen activado, ombros lonxe das orellas, inhalo aquí, exhalando, estiro o brazo dereito, perna esquerda, alargo, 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 subo e me vou quedar aquí 5 respiracións, manteño o abdomen ben agarrado, elongo todo o corpo, respiro 5, se isto me molesta na muñeca poño o puño, sí? Pecho a man, 4, 3, 2, 1, e cambio, inhalo aquí, exhalo, alargo e subo, e me quedo 5 respiracións, 5, abdomen agarrado, espalda larga, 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 4, 3, 2, equilibrio, 1, baixo, vale, poño os dedos do pé no chan, dos pés no chan, boca, pelvis hacia os talóns, veña arriba outra vez, parado, Mukha Vanasana, can boca abaixo. Veña, nalgas ven hacia arriba, hacia o teito, brazos lonxe das muñecas, dedos das mans activados, ombros atrás tamén lonxe das orellas, o collo está relajado, a mirada hacia os pés. Veña, sigo dirixindo os meus isquións hacia arriba, hacia o teito, para seguir estirando ben a parte de atrás das pernas, tobillos, tendón de Aquiles, a vez que tamén sigo empuxando cas miñas mans, creo espazo entre os ombros, manteño o ombligo hacia atrás, hacia a columna, respiro 5, 4, 3, 2, se isto é moito para mí, me quedo aquí, doblando, sí? 1, camiño hacia diante, cos pés, as mans, se non podo, pois que as mans os pés, quedamos aquí. Agarro os codos, deixo que a cabeza cae, solto completamente cervicales, respiro, rodillas un poquinho dobladas, deixo que se estire toda a espalda, solto brazos, e subo redondo, vértebra a vértebra.
Aquí manteño os pés debaixo da pelvis, e o peso meu peso ben equilibrado nos pés. Subo os brazos, entrelazamos as mans, imos girar as palmas das mans hacia arriba. Alargo todo o corpo, intento que os ombros non suban, empujos hacia baixo, ombligo dentro, veña, levo pubis hacia o ombligo, apreto un pouco os glúteos, inhalo aquí, e exhalando, inclinámonos hacia o noso lado dereito, empujo a pelvis hacia o lado esquerdo, para Tadasana, montaña inclinada, inhalo centro, manteño os glúteos apretados, exhalo, estiro outro lado, inhalo centro, baixo, exhalo, vale, imos a poñernos na parte de diante da nosa esterilla, para os saúdos, que imos usalos para energizar o corpo. Imos ir despacio, parándonos en cada posición. Imos aguantar cada posición das 12 que temos nos saúdos, imos aguantar as 5 respiracións. Entón, imos xuntos. Peso ben inclinado os pés, cuello largo, o sea, corpo largo, pelvis sobre os pés, ombros sobre a pelvis, cabeza sobre os ombros, dedos das mans hacia a terra, empujamos o chan, aí crecemos. Inhalando, subo os brazos polo fronte, empujo pelvis adiante, miro adiante. Exhalo, baixo, os brazos polos lados, el ombro. Inhalo, subo un poquinho, como hasta a metade, alargando a espalda, miro adiante. Exhalo, relajo. Inhalo, damos un paso grande atrás, co pé dereito, ben atrás. Me quedo aí, abro o peito, miro adiante. Se isto me molesta ou é demasiado para min, baixo a rodilla dereita ao chan. Se non, me quedo aquí, o ombligo dentro, abro, miro adiante, 5 respiracións, 4, 3, 2, 1. Imos un paso atrás co pé dereito, co pé esquerdo, para ir ao Adho Mukha, can boca abaixo. Poño a palma da man no chan, arriba a pelvis, axusto a posición, intentando que os talóns se vayan en dirección ao chan. Se non chego, doblo rodillas. Veña, separo os dedos das mans, activo os dedos, yemas, brazos atrás, ombros abaixo, nalgas hacia o teito, o ombligo dentro, o barriga dentro, mirada aos pés. Respiro aquí, se non chego cos talóns, dobro rodillas. Se non, intento ir, anclar, hundir os talóns no chan. Se cheguei, intento hundirlos hacia abaixo. 5. Escoito o sonido da respiración. 4. 3. 2. 1. Inhalo a plancha, axusto a posición, mans debaixo dos ombros. Se me molesta, o ben poño puños ou codos e antebrazos. Alargo todo o corpo, unha plancha larga, e forza aquí, 5, forza nos brazos, 4, 3, alargo lumbares, 2, 1, baixo rodillas despacio, e despacio baixo o peito e a barbilla, mirar adiante, brazos cerca do torso. Empújome hacia adiante e arriba para cobra ou baby cobra. Se hai problemas lumbares, vou aquí como a medio camiño, sempre apretando os glúteos, sin calquer arqueamento da espalda. Vou un poquinho máis, vou un poquinho máis. Abro o peito, relajo os empeñes. Venga, glúteos ben apretados para proteger as nosas lumbares. 5 respiracións. 4, 3, 2, 1. Vale, vou hacia atrás, se poño os dedos dos pés, vou cas nalgas hacia os talóns, sí, e arriba, para can boca abaixo. Levanto a miña perna dereita e o talón esquerdo, miro o espacio entre as mans, e inhalando dou un paso adiante o máis cerca posible. Se non chego, me axudo a miña man dereita. Abro. Eso, e imos agora un paso adiante co pé esquerdo, inhalando. Me quedo aquí, relajo.
relajo o cuello e subimos doblo rodillas, miro adiante. Veña, activo xa a musculatura de atrás das pernas, peso nos talóns, enderezo un pouquinho a espalda, agarro o abdomen, empujo chan cos talóns para subir, e os brazos tamén suben gradual pelos lados, baixo pelos centros, exhalo. Venimos unha vez máis, a perna esquerda, inhalo arriba os brazos, pelvis adiante, mirada adiante, empujo a pelvis, apreto glúteos, exhalo baixo, inhalo, alargo, subo como ata a metade, exhalo, relajo, doblo rodillas, ollo aí un paso atrás, que a perna esquerda ben atrás, veña, me quedo aquí, se moito para mí, baixo a rodilla esquerda, abro o peito, miro adiante, ombligo dentro, respiro, 5, 4, perna ben estirada, perna esquerda, 3, 2, 1, imos atrás co pé dereito para boca abaixo, do boca abaixo, sana, a xusta posición, doblo que necesita rodillas, se chego cos talóns, veña, intento ir máis hacia abaixo do chan, veña, sigo enviando os meus isquións ben hacia arriba, hacia o teito, non hai ninguna carga nos ombros, porque os ombros non están encima das muñecas, non hai peso aí, están hacia atrás, respiro, 3 máis 2, 1, disfruto deste estiramento, de todos os beneficios que me aporta esta postura. Inhalo a plancha, forza aquí, forza nos brazos, poño os codos, isto non vai ben para min, ou os puños, sí? Ómbrigo adentro, ombros longe das orellas, pernas ben activadas, me quedo 5, alargo lumbares 4, 3, 2, 1, baixo rodillas, baixo tronco, despacio, o cu non baixa, queda arriba, mirada adiante, boco, peito e a barbilla, o chan, empújame hacia adiante e arriba, para cobra, ou baby cobra se me quedo aquí máis abaixo, glúteos apretados, volvo a hacer os empeines, e despego, abro o peito, respiro, 5, 4, 3, 2, 1, elevo atrás, poño os dedos dos pés, e arriba, do boca, van a sana, xusto a postura, imos ca perna esquerda arriba, talón dereito, miro espacio entre as mans, inhalo, un paso adiante, sí, abro o peito, miro adiante, respiro, imos agora un paso adiante con o noso pé dereito, inhalo, relajo todo aquí, solto o cuello, hombros, doblo rodillas, séntome como hacia atrás, enderezo un pouquinho a espalda, sinto como se activan os glúteos, agarro o abdomen, empujo chan cos talóns, subo os brazos polos lados, inhalando, exhalo baixo polo centro. Moi ben. Desta posición quedámonos aquí mismo, doblamos as rodillas, imos hacia atrás, hacia esta silla ou trono, se vou me sentando, vou estirar esta silla atrás, sinto activo, vamos a activar xa os glúteos, cuádriceps, veña, busco consistencia no meu centro, agarrando ben o abdomen, elongando lumbares, eso, estiro os brazos, se podo, non me molesta, podo subirlos un pouquinho máis cerca das orellas, respiro aí, 5, unha posición de forza, 4, 3, se molesta baixo, 2, 1, empujo chan, subo, estiro rodillas, subo brazos, exhalo baixo polos lados. Moi ben, imos unha máis, sento hacia atrás, ómbrigo dentro, alargo lumbares, me quedo aí, inhalo, agora exhalando, vimos añadir unha variación, exhalo, levo a pelvis hacia atrás e os brazos como se quisiera agarrarse diante ou me tiran hacia diante,
Inhalo outra vez, exhalo boca abaixo, brazos diante. Inhalo, exhalo boca máis, baixo un poquinho máis. Sí, se non podo con este, baixo. Mas baixar o chachizo moito para mí, ou hai problemas nos rodillas, non vou. Exhalo, busco a miña maneira de sentarme no chan. Moi ben. Quedámonos aquí, sentados, xuntamos as plantas dos pés, redondeamos a espalda, levando a frente en dirección aos nosos pés, relajo os brazos, apoio as miñas mans nos pés, respiro aquí, deixo que se relaje a espalda e o cuello. 3, 2, 1, subo, redondo. Estiro as pernas hacia diante, doblo a rodilla dereita e abro a miña pelvis, poñendo a planta do pé dereito na cara interna do muslo e esquerdo. Intento manter a pelvis hacia diante, o pé tamén, sen que se vai fora nin dentro, alineado ca perna. Alargo, síntome ben sentada nos isquións, inhalo arriba os brazos, e exhalando longo, intentamos agarrar o pé, se non chegamos, collemos o que podamos. Se chego o pé, entrelazo as mans, abro o peito, miro adiante. 5, espalda larga, ombligo dentro. 4, 3, 2, 1. Deixo a cabeza caer, sí, de nariz ou frente hacia a rodilla. Me quedo aí 5. Respiro 4, 3, 2, 1. Y vamos a mirar adiante. Alargo a espalda, ombligo dentro, solto os brazos e subo elongando, inhalo, os brazos suben polos lados, exhalo, baixo polo centro. Sí, me quedo nesta mesma posición. Voume inclinar, teño a perna dereita doblada, voume inclinar hacia o meu lado dereito, poñendo peso hacia a miña perna dereita e a miña man dereita. Sí, vou levar a planta do pé esquerdo, doblo un poquinho a rodilla esquerda. Deixo, me inclino, mezo o meu lado dereito, peso na man, e dende aquí imos empujar ca man, sí, para despegar a pelvis do chan, e estiro a perna esquerda, busco xusto a que se quede estirada e a planta do pé no chan. Empujo ben a pelvis hacia adiante, apretando os glúteos, abro o peito, e se podo traio a miña man esquerda do brazo esquerdo cerquilla da orella. Contraio escápulas, sigo empujando a pelvis hacia adiante e respiro aquí. 3, 2, 1, deixo que se estire todo o fronte do corpo. Vale, sento-me con control, buscando os isquións primeiro e volvo ao centro. Cambio de lado. Teño a planta do pé na cara interna do muslo ou da rodilla. Sí, perna esquerda doblada, dereita estirada. Subo os brazos, inhalo, e exhalo, elongo diante, agarro o que poda. Ombligo dentro, veña, largo a espalda. Abro o peito, miro adiante. Me quedo. 5, 4, 3, 2. Levo frente hacia a rodilla, esquerda frente a mano. Me quedo, respiro. 4, 3, relajo cuello, relajo hombros, deixo que se estire. Espalda, pelvis. Miro adiante, imos desfacer, ombligo dentro, alargo a espalda, solto os brazos, subo inhalando, brazos arriba, exhalo, baixan polo centro. Poño o meu peso na man esquerda, verdad? Doblo un poquinho a miña perna dereita para poñer a planta do pé dereita no chan. Separo un pouco a miña man esquerda. Se dende aquí levo peso a man, esta perna manteño onde está,
Empujo a pelvis en adiante, agora xusto a miña perna dereita. Pelvis, ven adiante, apreto glúteos, empujo para abrir, estirar ben aquí todo o fronte da pelvis, traio o brazo dereito cerquinha da miña orella, contraio aí as escápulas, deixo a cabeza caer hacia atrás, respiro 3, 2, 1, e volvo. Veña, todo un poquinho hacia adiante, busco sentarme primeiro, eso, estiro, duas pernas hacia adiante, inhalo, exhalo, relajo. Veña, se podo aquí, agarro os dous pés, senón o que poda. Se podo agarrar os pés, intento entrelazar as mans, senón, pernas, tobillos, cada un, donde poda. Relajo. Veña, pernas ben estiradas, agora ombligo dentro, alargo a espalda, sen facer forza nos ombros. Con cada respiración, deixo que o corpo se estire cada vez máis. Solto e subo redondo, vértebra a vértebra. Moi ben. Imos a poñernos a 4, outra vez. Sin mans debaixo das ombros, rodillas debaixo da pelvis, dedos dos pés no chan, ou atrás cos brazos e arriba, para o can boca abaixo, a do Mukha Svanasana. Desde esta posición, mirámoslo un segundo, ¿sí? Imos aquí, entonces, vamos a hacer o noso último exercicio para activar o noso abdomen. Sí, dale un pouco. Vale, entón, imos levantar primeiro a perna dereita, arriba, verdad? E agora, desde aquí, mirámoslo un segundo antes de facelo, ¿sí? Imos vir a plancha. A vez que, cando estou aquí na plancha, a miña rodilla vai vir hacia o meu codo dereito. O exhalar, vou hacia atrás, estiro a perna arriba. ¿Sí? Inhalo, vou a unha plancha, agarro ben o abdomen, rodilla hacia o codo dereito, neste caso, ¿sí? Exhalo, vou atrás. Empujándome hacia atrás, igual brazos longe das muñecas e perna arriba. Vale, imos repetir isto 3 veces cada lado. É moito para min. Póñome aquí nas rodillas, póñome nas rodillas e o fago dende aquí, sí? Rodilla a codo, ou se fago do outro lado que vedes mellor, rodilla a codo, vale? Se é demasiada intensidade ben para as miñas muñecas ou porque o corpo todavía non está preparado, fago o mesmo exercicio nesta posición, ok? Se podemos, nos imos ir ao can boca abaixo e imos facer 3 con cada lado, vale? Empezamos perna dereita ou esquerda, non importa. 3 veces cada un, entón, brazos ben atrás longe das orellas, eso, inhalo, veño a plancha, xa levanto o talón esquerdo neste caso, sí? Plancha, e a rodilla esquerda hacia o codo esquerdo, exhalo. E empujo atrás, arriba, e volvo. Inhalo atrás, e un máis. E atrás, cambio, arriba, inhalo. Exhalo, plancha, rodilla, codo. Por la parte externa, ¿sí? Inhalo, exhalo. E un máis. Exhalo. Arriba. Vale, baixo rodillas. Descanso un segundo, sentándome en Balasana ou postura do neno. Relajo. Vale, subimos. E miremos facer a nosa última, podemos mover un pouco as muñecas. Con círculos hacia un lado, hacia fora e hacia dentro. E usa a nosa última. Entón, miramos tamén un segundo. Sí. Imos pasar do can aquí a 3 patas, imos a dar un paso adiante,
sí, en dirección, por exemplo, antes fun aquí do meu codo, o sea, da miña rodilla ao meu codo, non? Agora vou a ir directamente co meu pé, máis ou menos no medio, sí, do espacio que teño entre o outro pé e a man, para facer aquí unha planchiña lateral, sí, mirámoslo despacio. Entón, estou levantando a miña perna esquerda agora, podo levantar o talón, se me axuda tamén o talón dereito. Sí, eu vou dar un paso adiante, pero non tanto hasta a man, casi un poquinho máis hacia a man, pero mitad de camiño, máis ou menos. Sí? Vale. Solto a miña man esquerda, abro o corpo, o peito hacia o fronte, empujo ca man que teño no chan, empujo o chan, non me hundo, todo largo, grande, mira hacia arriba, se vai ben, e aquí respiro 3, 2, 1, e volvo. Que é moito para mí. Vai, nesta plancha moito presionar a muñeca, poño os puños, volvo atrás, e cambio. Perna, neste caso dereita arriba, dou un paso hacia diante como a metal, apoio a planta do pé, sí? O outro pé podo girar tamén, vale, abro, alargo, respiro 3, 2, 1, volvo. Vale, baixamos a plancha, poñemos os codos ou antebrazos, abdomen adentro, ombros atrás, 3 respiracións, 2, 1, baixo rodillas, estirome atrás, balasana. Descanso frente no chan, entrelazamos las mans arriba, las mans hacia o teito. Respiro. Deixo os brazos caer hacia os lados. E me vou sentando. Nos talóns, se vai ben para os cuádriceps, me quedo aquí uns segundos. Se vai ben para as rodillas, deixo que se estiren os cuádriceps. E nos imos poñendo boca arriba porque imos a terminar a nosa sesión de hoxe. Sí, que va a estar, miramos genial para facela polas mañáns, cando o corpo está todavía un poquinho perezoso, cos estiramentos suaves, un pouco energizante, esta parte máis dos agudos e despertar un pouquinho o abdomen. Vale, poñémonos boca arriba nunha posición cómoda, ben sexa cas pernas dobladas ou estiradas. Separo os brazos do corpo, palmas arriba, pechamos os ollos, conectamos ca respiración. Busco unha respiración pausada, larga. Inhalando, levo aire a todas as células, todos os músculos, órganos do corpo. E soltando vacío o máximo posible, intento vaciar por completo todo o aire. 3 veces, 3 respiracións moi profundas, inhalando. Intento levar o corpo a todas partes, o sea, a respiración. E exhalando vacío completamente. Unha vez máis. Inhalo profundo. E exhalo. Imos volvendo a unha respiración máis natural.
Deixo que se relaje todo o corpo. Poño as plantas dos pés no chan. Sinto a miña zona lumbar relajada. Trae os brazos cerca do torso, as palmas hacia baixo, abre o peito e inhalo, levo os brazos atrás hacia as orellas, sen que suban os ombros, e exhalo, volvo polos lados debuxando un círculo, medio círculo, inhalo, exhalo, círculo, inhalo, exhalo, círculo. Trae as rodillas hacia o peito, balanceo de lado a lado, masajeando a nosa espalda, a zona lumbar. Mans detrás das rodillas, subimos, sentamos, igual posición cómoda, alargamos la espalda, subo os brazos, inhalo, profundo, exhalo, baixo os brazos polo centro do corpo, poño as mans no peito, os dedos gordos hacia o esternón, espalda larga. Podemos usar este momento para focalizar o día de hoxe. Se temos actividade, usamos estes segundos para o noso focus. Seguimos terminando. Podemos quedarnos aquí se necesitamos ou se nos apetece o tempo que queiramos, vale? Pero hoxe fixemos unha sesión que nos é un pouco útil para antes de empezar o noso día, que nos axude pois, a estirarnos profunda e lentamente, pero despois a parte un poquinho máis enerxética con esos agudos para despertar tamén esa enerxía do corpo. Entón, terminamos aquí. Moitísimas gracias a todos. Espero disfrutarades da clase. Nada, se vos gustou, dadelle un like e suscribidevos ao canal. Que teñades moi bo día. Namaste, gracias.